da compra de animais e tamén para darlle visibilidade á iniciativa. Contan, xa verán, con poderosos aliados, vexan. Nos colaboramos con distintas asociacións, normalmente de protección animal, claro, pero temos feito campañas de difusión de adopción, pois, por exemplo, con actores como Rubén Ríos, que colaborou con nós nunha campaña de adopción, todo o que se xa visibilizar, non, a situación no que se atopan tantos animais en fogar, pois é importante. Nesta ocasión, o xeito de dar visibilidade á campaña de adopción de animais non pode ser máis rechamante. A tropa Corriban, a Asociación de Fans de Star Wars de Galicia, sumouse á campaña Un animal non é un xoguete da Asociación Aveiro. O que queremos con este xesto é fomentar por estas datas pois a adopción en xeral de cans, gatos e animais abandonados, que son criaturas que precisan o agarimo da xente e tamén están dispostos a devolver ese agarimo. Trátase nesta ocasión dunha colaboración activa, pois a máis de dar imaxe á campaña, a tropa Corriban apadriñou 2 gatiños bautizados. Non podía ser de outro xeito, como a Leia e Luke. Isto é simplemente ter bo corazón, o sea, se ti vas a adoptar, non digo que non queira, pero unha persona que quere ter un animal na casa, pois eu penso que con isto vai ver que é millor coller un gatiño que estás en casa que un que vas a comprar que pois non é o mesmo. Este é un gatiño que xa está aí, que necesita alguén que o cuide. Para adoptar, unha persoa simplemente ten que ser consciente de que vai a compartir a súa vida cun ser vivo durante toda a vida deste animal, non? Que non é un obxecto, que ten unhas necesidades, que ten unhas obrigas. Se está disposto a facelo, tamén as compensacións van ser maravillosas, moito mellor que calquer outra cousa posiblemente. Adoptar e non mercar, unha mensaxe necesaria nestas festas á que nos aproximamos. Nas series de televisión xa saben vostedes que os personaxes ás veces van, outras veñen, desaparecen, reaparecen, pero mentres non morren, mentres non os matan os guionistas, sempre poden volver. Sobre todo personaxes que son queridos polo público e que se botan de menos. Iso é o que nos pasaba con un personaxe así, o luns, en Pazo de Familia, van recuperar a queridísima Desi. Lembrana de libro? Que non lembra Desi? Diana Nogueira está xa aquí. Hola, Diana, como estás? Hola, moi ben, María. Ti saltando, perdoa. Deli. Digo que ti saltando con toda naturalidade dunha para outra, non? Sí. Ademais, bueno, que sorte que Deli